As negociacións para formar goberno na Pobra están en punto morto, malia que Nos Pobra ofreceu a VIP a posibilidade de integrarse nun cuadripartito ostentando a tenencia da alcaldía. Os independentes rexeitaron a proposta. Como último intento para desbloquear as conversas, Nos Pobra remitiu hoxe mesmo un escrito aos independentes apelando á necesidade de artellar un goberno progresista, aínda que, segundo din, non son demasiado optimistas. Que tal, saúdos? Ademais, hoxe nas novas do día, as eleccións xerais provocan a primeira remodelación da Xunta dende que Alfonso Rueda chegou á presidencia. O ata o momento vicepresidente primeiro, Francisco Conde, e a conselleira do Mar, Rosa Quintana, abandonan o executivo para ir nas listas do PP o vindeiro 23 de xullo. Diego Calvo sitúase agora como vicepresidente primeiro e a conselleira Ángeles Vázquez ascende a vicepresidenta segunda. A subdelegación do Goberno en Pontevedra oponse a instalación dun almacén de pirotecnia en Coaxe, na parroquia catoirense de Dimo. O alcalde en funcións fixo público hoxe o pronunciamento do organismo no que os seus técnicos informan desfavorablemente sobre este proxecto. Alberto García acusa tamén o BNG de empregar esta problemática durante a campaña electoral. Ence o Tribunal Supremo a mina de San Fins e a mina de Touro. Son tres das bandeiras negras que o colectivo Ecoloxistas en Acción concede este ano a Galicia. Un distintivo simbólico que sinalan os casos máis significativos de contaminación e mala xestión ambiental das costas do Estado. Comeza a conta atrás para a festa do San Xoán. Por exemplo, no barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía, onde contan con repartir 150 kilos de sardiñas para festexar esta noite do San Xoán. Os hostaleiros mozos da zona repiten coa organización dun festexo que se está convertendo nun referente na zona. A nota musical virá da man da Orquestra New York e dos DJs Tumore e José de las Heras. E máis de 130 deportistas participarán na quinta travesía a nado Illa de Rúa. A proba, en beneficio da Asociación Española contra o Cancro, disputarase este domingo en augas ribeirenses. Entre os favoritos destacan o boirense Hugo Sanlés, gañador do pasado ano, ou a deportista local Sabela Pensado. E hoxe no tempo da entrevista, Xoán Castaño, do BNG, a partir deste sábado, novo alcalde de Catoira. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. As negociacións para formar goberno na Pobra do Caramiñal están en punto morto, malia que Nos Pobra ofreceu a VIP a posibilidade de integrarse nun cuadripartito ostentando a tenencia da alcaldía. Os independentes rexeitaron a proposta. O alcalde en funcións e candidato de Nos Pobra, Xosé Lois Piñeiro, comparecía esta mañá para dar conta do estado das negociacións para formar goberno. A día de hoxe están estancadas e a posibilidade de conformar un cuadripartito co BNG, PSOE e VIP semella cada vez máis distante. A formación encabezada por Eloi Sobrido impuxo como condición que Nos Pobra non ostentase a alcaldía, algo que tamén comparte o BNG por considerar que os votos da cidadanía se traducen nunha vontade de cambio. Nos consideramos que é o máis democrático e o máis xusto cando queres conformar un cuadripartito dentro dese, se hai unha forza que ten máis representación, debe de ser a que ocupe a alcaldía. Entón, esta primeira liña vermella xa dificultou moitísimo continuar con calquera outra conversa. Nos entonces tivemos unha reunión co BNG e co PSOE intentando facer fronte común con unha proposta única as outras tres forzas e poder presentar ya a VIP de tal maneira que lle resultara máis difícil decir que non, pero tampouco foi posible porque nos atopamos ca mesma liña vermella, neste caso imposta polo BNG, na que tamén consideran, fan a mesma valoración que VIP, que somos a forza que perdiu máis votos e, polo tanto, a que máis debe de ceder, aínda sendo a que máis representación ten, e non debe ser a alcaldía para Nos Pobra desde o punto de vista do BNG. De feito, solicitan para a súa candidata. Entón, con estas dúas líneas vermellas, imposible chegar a avanzar en máis acordos. Como último intento para desbloquear as conversas, Nos Pobra remitiu hoxe mesmo un escrito aos independentes, apelando á necesidade de artellar un goberno progresista, aínda que non son demasiado optimistas. Fixemos un último esforzo, mandamos un escrito a VIP, donde reflexionamos sobre todo xa o falado, realmente darlle voltas ao mesmo, pero bueno, queremos
facerlle ver que o cambio ten que producirse, o cambio do que eles falan ten que producirse nas políticas, na liña de acción do goberno, en novas propostas de actuación, o que sexa, e que ao das caras e quen represente a cada forza ten que ser decidido por esa propia forza. De non haber avance nas negociacións antes do pleno deste sábado, antóllase como opción máis probable un goberno do PP en minoría, xa que foi a forza máis votada. Iso na Pobra, no que respecta á situación en Rianxo, o Partido Socialista emitiu un comunicado confirmando que o seu grupo vai quedar na oposición. Os socialistas expresaron a Rianxo en Común a súa dispoñibilidade para integrarse nun goberno estable de coalición. Sen embargo, os independentes alegaron falta de confianza para rexeitar ese bipartito. Dende o PSDG respectan esta decisión e a espera do que poida pasar nestes últimos días. A súa intención é traballar dende a oposición velando polos intereses de Rianxo, fiscalizando a acción do futuro goberno e colaborando nas decisións que sexan favorables para o Concello. Na Illa de Arousa, Partido Socialista e BNG apuran os prazos para pechar un acordo de goberno. Hoxe os socialistas aseguraron que continúan coa mantendida aos nacionalistas. Apostan por negociar con discreción e lealdade digna a procura dun executivo progresista e que respecte o acordo que as dúas formacións acabaron a nivel galego. A fórmula que defenden pasa por un equipo de goberno coaligado de esquerdas con Luís Arosa como alcalde, como o candidato progresista que conseguiu maior apoio na xornada do 28M. Recordemos que, aínda que o PSDG e o BNG acabaron o mesmo número de 3, os socialistas recibiron 39 votos máis. Diferente ven a situación os nacionalistas que, tras as últimas conversas, quixeron matizar que o acordo de investidura dependerá da existencia dun acordo de goberno. A este respecto, reclaman que a alcaldía sexa rotativa 2 anos para cada grupo, unha exixencia que foi ratificada pola militancia do BNG en asemblea. Consideran que o Partido Socialista debe asumir algún tipo de responsabilidade política ante os resultados electorais que os levaron a perder 3 edís e a maioría absoluta. Tampouco hai polo momento acordo de goberno en Pontevedra. As conversas entre nacionalistas e socialistas continúan sen resultados concretos ata o de agora. O que si está garantido, segundo asegurou o líder do Partido Socialista na cidade, Iván Puentes, é o apoio dos seus edís á investidura de Lores. Hoxe estaba prevista a celebración da terceira reunión oficial. Queremos facer o mellor goberno posible, que está todo sobre a mesa, non? En todo caso, si hai, e eu quero agradecer expresamente ao Partido Socialista que apoia a miña candidatura como alcalde de Pontevedra, e a partir de aí, pois, negociaremos, porque este é un mandato totalmente novo, empezamos unha nova etapa, nunhas condicións diferentes, e hai que facer, se facemos un pacto, sexa de goberno ou de apoio á alcaldía por parte do Partido Socialista desde fora do goberno, pois será con unhas condicións moi claras, de respeto mutuo e en beneficio dos ciudadanos de Pontevedra. Enfado no Partido Popular de Caldas polo posible acordo entre PSDG e BNG para manter o goberno en mans socialistas. A formación afirma que se está a dar un trato lamentable aos caldenses que apoiaron maioritariamente a lista do PP o pasado 28M, así como os que reclamaban un cambio no Concello. Fernando Pérez recorda que a súa foi a lista máis votada, polo que demanda aos nacionalistas que senten con eles para escoitar as súas propostas. Pero o candidato a negativa do BNG local débese a ordes que chegan dende a directiva nacional. Segundo Pérez, unha demostración de que as siglas se poñen por diante dos intereses do municipio. En nota de prensa, aínda que críticos coa xestión do goberno de Manuel Rei, os populares sinalan directamente os nacionalistas encabezados por Manuel Fariña. Tamén cualifican de vergoñentas as negociacións entre as dúas formacións, conversas nas que, segundo aseguran, o BNG reclama concellerías, vicealcaldías e algunha dedicación exclusiva. E a candidata de Xuntos por Ribadumia renunciará a súa acta no pleno da vindeira corporación. María Álvarez dá un paso atrás e o seu lugar estará ocupado por Ramiro Lorenzo, quen fora número 2 na lista desta formación. Lorenzo ten xa experiencia como concelleiro cando militaba nas filas do Partido Popular.
Das eleccións municipais pasamos a Xerais, que provocan a primeira remodelación da Xunta dende que Alfonso Rueda chegou á presidencia. O ata o momento vicepresidente primeiro Francisco Conde e a conselleira do Mar, Rosa Quintana, abandonan o Executivo galego para ir nas listas do PP o 23 de xullo. Diego Calvo sitúase agora como vicepresidente primeiro e a conselleira Ángeles Vázquez ascende a vicepresidenta segunda. As eleccións xerais tradúcense en Galicia na primeira gran remodelación da Xunta dende a marcha de Feijóo a Madrid hai agora 13 meses. Alfonso Rueda tivo que acometer unha remodelación do seu gabinete forzado precisamente polo expresidente da Xunta. A Alberto Núñez Feijóo inclúe nas listas pro 23 de xullo a o ata o momento vicepresidente primeiro do Executivo galego e responsable de Economía e Industria, Francisco Conde. Vai de número 1 o Congreso por Lugo. Tamén sai do Executivo Rosa Quintana, responsable de Mar. Era a única conselleira que, canda a Rueda, se mantiña no Executivo dende que Feijóo chegou á Xunta no 2009. Agora vai de 2 por Ourense. Con estas saídas prodúcese o ascenso de Diego Calvo, que pasa de vicepresidente segundo a primeiro, mantendo tamén as áreas de Presidencia, Xustiza e Deportes. Ángeles Vázquez, conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, continúa a fronte dese departamento, asumindo agora tamén a vicepresidencia segunda. É a primeira vez na historia da Xunta que unha muller asume unha vicepresidencia. María Jesús Lorenzana pásase a conselleira de Economía, Industria e Innovación. A consellería que xestionaba el ata o momento, Promoción do Emprego e Igualdade, vai asumir Elena Ribo. A outra cara nova do Executivo é Alfonso Villares como novo responsable de Mar. As listas do PP pro Congreso complétanse con Miguel Tellado de número 1 pola Coruña, mentres que Ana Pastor volve encabezar a candidatura por Pontevedra. No Senado, as listas populares inclúen varios rostros coñecidos da nosa contorna, entre eles a do alcalde en funcións de Ribeira, Manuel Ruiz, que vai de número 3 pola Coruña. Esta operación busca facilitar un pacto no municipio entre o Partido Popular e o PBBI, un grupo escindido do propio PP. Aínda que a alcaldía é compatible cun cargo no Senado, a marcha de Ruiz tenta desbloquear un achegamento aos disidentes independentes das propias filas populares. Na provincia de Pontevedra, a número 1 ao Senado é Pepa Pardo, concelleira na Boa Vila. Pois seguimos en precampaña. O BNG volve demandar ao Goberno Central que libere os terreos da Xunqueira da Gándara. O deputado nacionalista no Congreso, Néstor Rego, visitou esta mañá a zona con membros da formación en Pontevedra. Demandan que se revertan as concesións administrativas aprobadas polo Ministerio de Transición Ecolóxica. Retirar a imprenta municipal e o parque de maquinaria da Diputación, que se trasladou a Barromeis, e facer un proxecto de recuperación deste espacio que queremos que se faga no resto das concesións de costas que están no resto da parcela, que son aínda 17 hectáreas de terreos ocupados neste espazo natural de iniciativa local, non? Nós efectivamente estamos aquí diante dun proxecto da cidade que é indubidável que contribuiría a mellorar a calidade de vida e o benestar de todos os pontevedreses e pontevedresas e a recuperar un espazo ambiental excepcional que no seu día foi prexudicado por esas ocupacións que de forma irracional se fixeron en determinados momentos, aterrando pois zonas húmedas, ou noutros casos zonas costeiras. E este foi pois un dos motivos do traballo e das iniciativas do BNG no Congreso. Rego lembrou que se trata dunha das zonas húmidas mellor preservadas nas Rías Baixas, destacando a importancia que ten para as aves acuáticas migratorias. Tanto para o deputado como para Fernández Lores, a recuperación dos terreos da Xunqueira exemplifica a necesidade de que o BNG teña un grupo forte en Madrid para poder influir nas políticas do Goberno do Estado. Néstor Rego sinalou ademais que neste proceso electoral o BNG volverá a comprometerse con Galicia para actuar en tres eidos, defender os intereses do país, impulsar políticas sociais avanzadas e contribuir para frear a dereita e a ultradereita. O barrio Vilagarcián do Piñeiriño prepárase para celebrar o seu San Xoán. Contan con repartir uns 150 kilos de sardiñas. Ampliamos despois da publicidade. Pois
Pois aquí estamos, nas novas do día en Canal Rías Baixas. A subdelegación do Goberno en Pontevedra oponse a instalación dun almacén de pirotecnia en Coaxe, na parroquia catoirense de Dimo. O alcalde en funcións fixo público hoxe o pronunciamento do organismo no que os técnicos informan desfavorablemente sobre este proxecto. Alberto García acusou tamén o BNG de empregar esta problemática durante a campaña. A pesar de que o candidato e futuro alcalde de Catoira, segundo asegurou García, coñecía que a palabra última dependía da subdelegación e non do Concello. A subdelegación do Goberno en Pontevedra di non a instalación do almacén de pirotecnia en Coaxe, no Concello de Catoira. A conclusión dos técnicos da subdelegada do Goberno. E esta dependencia informa desfavorablemente o depósito de consumo de explosivos. Segundo o alcalde en funcións, este informe vai na liña das diferentes resolucións asinadas por el dende o Concello. Alberto García apuntou que en todo momento se opuxeron á instalación da pirotecnia. Non facía falta tanto ruído para semejante decisión, porque as decisións estaban tomadas por esta alcaldía e por o ayuntamiento no seu momento e legalmente. Quen se opuñía, principalmente o BNG, a tomar as decisións legales, senón de facer ruído, por saleulle o tiro por a culata. García criticou o BNG por empregar a polémica levantada pola posible instalación deste almacén durante a campaña electoral. O rexedor en funcións apuntou que o informe da subdelegación chegou ao Concello en abril e que decidiu non facelo público para precisamente non influir no proceso electoral. Donde dicía que a decisión desto que a tiña o Concello. Pois nada máis certo. A mentira que acabamos de falar. Quen toma a decisión é a subdelegación. Agora vese quen é o que dicía a verdade e quen non dicía a verdade. Quen é o mentireiro do pueblo, que é o próximo alcalde de Catoira. É o máximo mentireiro do Ayuntamento. O socialista apuntou que descoñece se a empresa promotora do almacén de pirotecnia ten intención de recorrer a decisión da subdelegación do Goberno. Bueno, pois despois falaremos desa pirotecnia de Catoira e tamén de outros moitos asuntos no tempo da entrevista co que será o próximo alcalde desta localidade, Xoán Castaño. Agora seguimos con outros asuntos. ENCE e o Tribunal Supremo, a mina de San Fins e a mina de Touro son tres das bandeiras negras que o colectivo Ecoloxistas en Accións concede este ano a Galicia, un distintivo simbólico que sinalan os casos máis significativos de contaminación e mala xestión ambiental das costas do Estado. A sentenza do Tribunal Supremo validando a prórroga da concesión de ENCE na ría de Pontevedra mereces este ano unha das bandeiras negras do colectivo Ecoloxistas en Acción. Caso que nos ha causado enorme dolor y tristeza al ecologismo, y estamos hablando de la prorrogación de la concesión de la factoría celulosa ENCE en la ría de Pontevedra. O colectivo lamenta que o Tribunal Supremo decidira mudar a posición marcada previamente pola Audiencia Nacional, que no 2021 anulara a prórroga concedida a Pasteira para manterse en dominio público marítimo terrestre. Creemos que es necesario conciliar el mundo del trabajo, la defensa de los trabajadores y de las trabajadoras, y con la defensa del medio ambiente. Creemos que esto es indispensable. Para apoiar a súa decisión de conceder a ENCE, o Tribunal Supremo unha das 6 bandeiras negras que Ecoloxistas en Acción repartiu este ano en Galicia, o colectivo contou coa Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra. Para a PDR, o pronunciamento do Alto Tribunal foi unha sentenza de parte. Estamos absolutamente sorprendidos. Creemos que es una sentencia de parte. Y nos opondremos para ellas y sobre todo, y también nos preocupa el hecho de que nos hacemos una pregunta: ¿de qué sirve la legislación de protección ambiental? ¿De qué sirve la ley de costas si luego un tribunal puede hacer una reinterpretación intencionada para incumplirlo?
Outras das dúas bandeiras negras concedidas en Galicia teñen por obxectivo denunciar a deixadez que, segundo Ecoloxistas en Acción, ten a Xunta cos graves problemas ambientais que supón a minería en Galicia. Unha delas é por mala xestión, aseguran, por permitir que a explotación da mina de San Fins poña en perigo o ecosistema da ría de Noia. A outra recae na mina de Touro e, apuntando novamente ao goberno autonómico, acúsano de permisividade coas verteduras procedentes dos terreos da mina. Seguimos con máis asuntos. Esta mañá comezaban as obras de demolición da narcovivenda incendiada a pasada semana en Ribeira, na rúa Romero Ortiz. O Concello decidiu acometer o seu derrube ante o risco que supoñía tanto para os peóns como tamén para os vehículos que circulan por esa rúa. A pesar de que a zona estaba avalada e se prohibira a circulación ante o risco de que a vivenda se viñera abaixo, non foi ata esta mañá cando se iniciou a súa demolición. A empresa contratada polo Concello iniciou o derrube do inmoble de xeito controlado e de forma gradual, debido principalmente ao risco de caída que presenta. Se retrasou un pouquiño por esa necesidade dos trámites administrativos que pese a ser por urxencia debido á peligrosidade que corría a vivenda, que como sabíamos pois tiña a estrutura pois xa bastante acaída, pois hoxe podemos decir que efectivamente xa están traballando nesa casa de Romero Ortiz, que se iniciaron os traballos e que, bueno, creemos que a maior parte pois xa se poderá ver nestos próximos días, 2 ou 3 días, porque, bueno, aínda que os traballos van a durar pois un tempo aproximado de 2 semanas, pois xa vos digo que o que é o grosso pois poderase ver ao fin desta semana en curso. Os traballos permitiron ademais aclarar as sospeitas de que puidese haber algunha vítima mortal no seu interior, algo que non se puido certificar ato de agora, ou non poder acceder ao seu interior. A casa era empregada por varios ocupas, ademais de ser un punto habitual de venda e distribución de droga. Que vamos a eliminar tamén un problema que era, pois como digo, latente nese barrio na zona de Romero Ortiz, e que ademais pois eliminamos un problema que tiña que ver con un punto negro de venta de droga que, dende logo, pois será unha preocupación constante para veciños, para gobernantes e para a cidadanía en xeral. Estes días o Concello iniciou tamén a demolición doutro inmoble situado no lugar de Campos, na parroquia de Carreira, que permitirá mellorar a seguridade viaria na coñecida como a Curva da Muiñeira. E saiban tamén que o Concello de Boiro ven de convocar un proceso selectivo para a confección dunha bolsa de emprego de peóns de servizos varios para distintos servizos municipais. As bases e toda a información sobre o proceso selectivo poden consultarse na web boiro.gal. Segundo indican dende o Concello, o proceso ten como principal finalidade crear unha bolsa de traballo que sirva para a cobertura mediante contratación laboral temporal de reforzos puntuais e das ausencias que se produzan nos postos de peón de servizos varios nas distintas cuadrillas municipais. O sistema de acceso será mediante oposición libre e a contratación formalizarase baixo a modalidade de laboral temporal que se considera xeitada para cada caso. As solicitudes para poder participar no proceso selectivo deben presentarse no Rexistro Xeral do Concello ou a través da sede electrónica. O prazo para facelo remata o vindeiro día 20 deste mes. O barrio do Piñeiriño en Vilagarcía prepárase para repartir 150 kilos de sardiñas na noite do San Xoán. Os hostaleiros mozos da zona repiten coa organización dun festexo que se está convertendo nun referente na comarca. A nota musical virá da man da orquestra New York e dos DJs Dumore e José de las Heras. O barrio do Piñeiriño, tamén coñecido como As Pistas, en Vilagarcía, volverá a gozar dun gran festexo pola noite de San Xoán. De novo, un grupo de hostaleiros mozos da zona repite coa Comisión de Festas para que o barrio sexa unha referencia nunha das noites máis especiais en Galicia. Eles son Lucas e Borja do Madialeva, Luis Mido Nautilus e este ano súmase Adrián do Amor de Madre. Ante o éxito do ano pasado, a organización preparará 150 kilos de sardiñas, ademais de ofrecer outras alternativas gastronómicas como churrasco. Esa es una inversión potente que hacemos en cuanto a sardinada, metemos sobre 150 kilos, que no son pocos, luego hacemos churrascada, ya veréis aquí la furgoneta de Montiño con todo el petate, entonces buscamos eso, que todo el barrio y más gente que viene disfrute un poquito de una noche completa, una noche de San Juan. A parte musical contará coa orquestra New York e os DJs Dumore e José de las Heras.
Partimos con la orquesta que no puede faltar en una verbena, ¿no? Un orquesteo. Entonces empezamos con eso y luego tiramos un poquito a la gente joven, que es la que más aguanta, con el poquito de DJs. E como non, nunha noite de San Xoán non pode faltar unha boa cacharela. No es una hoguera para saltar, es una hoguera potente, es una hoguera grande. Trabajamos con varias empresas de aquí para que nos cedan madera para poder llegar a realizarla, pero no se puede saltar, obviamente. Luego pues se puede hacer una mini cacheira pequeña para hacer eso y que sea controlada, pero bueno, es más estética. Pero para que todo isto sexa posible, os organizadores realizan un investimento importante, por iso piden a colaboración da veciñanza, colaboración que se pode facer a través de petos que están nos bares e tamén mercando rifas. Vamos a pasar por la casa del fin de semana, empezaremos el viernes, sábado y domingo, y el que no, sabes, que no quiera o no pueda porque no lo conseguimos, tenemos las huchas en los locales para que participen y colaboren con esto. O ano pasado foron milleiros de persoas as que se achegaron ao barrio a gozar do San Xoán, un éxito que a organización agarda repetir, potenciando as pistas e animando a veciñanza. Claro, es que en verdad también se hace también para que coja el barrio que coja nombre, porque también si te pones a pensar es la primera fiesta del verano, porque es el comienzo del verano, y bueno, yo creo que la verdad que es una fiesta, se está haciendo cada año más popular y bueno, y cada vez viene más gente de todos los lados, la verdad. A colaboración é necesaria para que a organización poida seguir realizando unha festa de tal calibre. Outra maneira de axudar é achegándose a noite do San Xoán a gozar da festa, degustando os diferentes produtos que a comisión venderá nas súas barras. Pois aí está ese plan no Piñeiriño para esta noite do San Xoán. 7 usuarios de Ámbar sacaron a súa arte á rúa coa exhibición de pintura ao aire libre desenvolvida esta mañá na Praza do Concello de Ribeira. Trátase dunha actividade marcada na programación do Xuño da Cultura e das Artes. Un grupo de 7 alumnos do Obradoiro de Arte da Asociación Ámbar desenvolveu ao longo desta mañá unha xornada de pintura ao aire libre. Iniciaron a elaboración dun mural inspirado en Ribeira, no que abondan os motivos mariñeiros. Esta actividade marcase na programación do Xuño da Cultura e das Artes que promove o Concello de Ribeira e no que Ámbar colabora activamente dende hai anos. Dende a Asociación Ámbar, pois participamos sempre, máis que nada, pois para dar a coñecer a labor que facemos dentro do centro e sacalo un pouco as rúas para que se vexa pois o traballo que as persoas fan ali dentro. Neste caso, pois vimos dende a área de arte e estamos facendo unha mostra de pintura en directo, onde todas as persoas pois escolleron un debuxo, no, para realizar que ten moito que ver coa contorna de Ribeira, o nexo que une toda a peza e a contorna de Ribeira. Bueno, pois eles escolleron cada un pois eso que máis lle chama a atención da contorna, no? Pois dende o faro de Sálvora ou os parrulos que están na praia de Coroso, ata Roases e demais. Non será a única actividade neste programa a cargo da entidade, posto que mañá desenvolverán unha exhibición de artesanía con talleres de cestería, encadernación e estampación. Temos obradoiro de artesanía e mostra e venta de produtos artesanais que tamén facemos ali no centro. Virán outro grupo de persoas, pois iso, grupo máis de artesáns con obradoiro de cestería, encuadernación e estampación. Esta mañá presentábase unha nova edición do Rompetiño Jam en Porto do Son, o festival no que se mestura cultura urbana e deporte que terá lugar entre o 30 de xuño e o 2 de xullo. Despois de 7 anos, o Festival Rompetiño é hoxe unha das citas obrigadas no calendario da cultura urbana, non só de Galicia, senón tamén de fora. Co paso das edicións son cada vez máis os mozos que se achegan a primeira fin de semana de xullo ata a Vila Sonense para desfrutar cos espectáculos e as actuacións de música urbana e electrónica máis destacadas do momento. Este ano, ademais, como novidade, o evento adquirirá un carácter máis internacional. Vamos a ter artistas internacionais por primeira vez este ano, Sara Malacara, por exemplo, que ven de Argentina, e, bueno, concertos dende as 7 da tarde hasta as 5 da mañán, tanto viernes como sábado, que nos van a asegurar que todos os asistentes que veñan a Porto do Son ese fin de semana pois vivan unha experiencia única, que é o que máis nos preocupa, non? Que a xente que veña ao Rompetiño queira repetir e que se empape un pouquiño do que é o noso pueblo, do que é Galicia, porque, bueno, moitos asistentes que veñen a este festival pois xa veñen de fora. Pero non só iso, tamén haberá un apartado importante para os deportes alternativos, con exhibicións e competicións deportivas de BMX, skate, parkour, baloncesto 3x3 ou breakdance, entre outros.
ademais de distintas empresas e casas comerciais, como é o caso da cervexeira Mau, que o incluiu na súa xira de concertos Vibra Mau. Este ano o festival conta ademais co respaldo institucional da Xunta, a través da Secretaría Xeral para o Deporte e a AGADIC, a Axencia Galega das Industrias Culturais. Para nós é un placer que desde este ano os rompetiños esa parte da marca FES Galicia. FES Galicia é a marca que pusemos en marcha hai seis anos desde a Xunta de Galicia, que o que pretende fomentar Galicia como destino musical de calidade. Desde la Secretaría Xeral para o Deporte que dirijo, lo tuvimos claro desde el primer momento, tuvimos claro que este era un proyecto de éxito y teníamos que apoyarlo, y además entendíamos que unía eso, cultura e deporte. Dende o Concello tamén ven con bos ollos a celebración do festival e que a organización siga apostando por Porto do Son para a súa montaxe. Este proxecto é un bo proxecto, nos seguiremos apostando por el e queremos que non marche de Porto do Son, e desexoche todos os éxitos e, como decía Luís, que ese é un fin de semana de moita xente, non só se move no ambiente do que é o festival, sino de toda a hostelería, de todo o comercio. E saiban tamén que máis de 130 deportistas participarán na quinta travesía a nado Illa de Rúa. A proba, en beneficio da Asociación Española contra o Cancro, disputarase este domingo en Augas de Ribeira. Un ano máis e xa van 5 a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira volve promover a travesía a nado Illa de Rúa. Aínda que a proba deportiva celebrarase este domingo, os actos comezarán xa o sábado cunha charla sobre o exercicio terapéutico oncolóxico ás 6 da tarde nas instalacións do Club Náutico de Ribeira. Vamos a iniciar o que é os actos da travesía con unha charla que se titula Exercicio terapéutico oncolóxico, e que corre a cargo de Inés López Simón, que é a fisioterapeuta que atende a Asociación Española contra o Cancro da provincia da Coruña, que esperemos que, aparte de o sábado con nós, esta é unha charla aberta a todo o mundo, pois no novo local que vamos a abrir, pois tamén podamos dispoñer dos seus servicios. O domingo, os 133 participantes sairán ás 11:30 dende a Illa de Rúa, onde serán trasladados previamente en catamarán. Realizarán un percorrido de 4,5 km ata o Porto Deportivo, nun tempo que oscilará entre os 50 minutos e as 2 horas. Temos un total de 133 inscritos, contábamos, o noso cupo é de 150, por logísticas de 150, completamos este ano 133, é un das, sin dúda, a travesía que máis nadadores levamos desde que empezamos a organizar esta travesía. Chegamos a ter 110, este ano temos 133, eu creo que é un bo dato, é un bo número para o domingo darlle visibilidade a esta travesía. Como, así algunha pincelada, pois temos nadadores que veñen exclusivamente, fan unhas etapas de travesías aquí, como a do domingo, a de Batalla de Rande, que se celebrou en Vigo, veñen algún nadador brasileño, varios portugueses. O remate da competición terá lugar a entrega de trofeos aos gañadores. Entre os favoritos destacan o boirense Hugo Salés, gañador do pasado ano, ou a deportista local Sabela Pensado. O acto pecharase coa distinción aos irmáns Juan Ramón e Manolo Martínez polo seu labor na organización do Arousamán en favor dos afectados polo dano cerebral adquirido. Publicidade á volta. Recibimos aquí no Plato das Novas a Xoán Castaño do BNG, que a partir deste sábado vai ser o novo alcalde de Catoira. Pois nada, aquí seguimos nas novas do día, tempo xa para a entrevista. Hoxe marchamos ata Catoira, un concello que durante os vindeiros 4 anos vai estar gobernado polo Bloque Nacionalista Galego. O seu vindeiro alcalde vai ser Xoán Castaño. Que tal? Moi boa noite. Hola, boa noite. Benvido a Canal Rías Baixas. O 28M, o BNG conseguiu unha maioría absoluta no concello de Catoira. Non sei se vostedes no Bloque agardaban ter un resultado tan bo. Ben, a ver, nós tiñamos... A ver, como decilo,
que a mí me gusta mencionar moito a Silvio Rodríguez, fala de esperanza en moitas das súas cancións, pois nós sí que teñamos esperanza de conseguir estes resultados, aínda que éramos, quixemos ser sempre moi prudentes, pero tamén é certo que apelamos en todo momento a que necesitábamos unha maioría suficiente para gobernar sen ataduras e sen depender de ninguén. Entón, é certo que estes resultados son froito dun traballo moi importante, sobre todo de moitísimas persoas que nos axudaron a conseguilo. Moitos veciños que agora votaron polo Bloque noutro tempo, en anteriores eleccións foron votantes do Partido Socialista. Cree que unha parte dos catoirenses fixeron un voto de castigo a Alberto Varela, o proxecto do Partido Socialista en Catoira? Ben, a ver como explicalo. Eu creo que eu entendo así desde sempre, as persoas non prestan o voto. As persoas votan a aquelas formacións ou a aquelas persoas que entenden que nese momento son as que coinciden coa súa forma de pensar ou as que lle permiten levar a ter as súas expectativas. Por lo tanto, aquelas formacións políticas ou persoas que pensen que o voto é prestado, non é así. Eu que penso, cada persoa vota en función do que estima nese momento. E tamén é certo que nós en outro momento tivemos moitos votos, tamén nos deixaron de votar e nos volveron votar agora. Por lo tanto, as persoas son moi inteligentes e saben perfectamente a quen teñen que votar en cada momento. Sí que é certo que en Catoira, tens escoitado moito últimamente, non, iso de que xa había como unha especie de pacto entre o Partido Popular e o Partido Socialista de que se a estes dous grupos lle cadraban as contas, pois poderían entenderse para gobernar, para que continuase se cadra Alberto García na alcaldía. Que houvese este ruxe polo Concello, creen vostedes que foi unha axuda, neste caso, pro Bloque? A ver, como explicarlo? Está claro que as persoas mozas participen en política é moi importante. Moi importante para aportar frescura, para aportar novas ideas, novas formas de entender a sociedade, novas formas de relacionarse tamén coa sociedade. Pero cando unha persoa moza utiliza a política para vivir dela e para beneficiarse económicamente, a xente dese pobo sabe e chega a esa conclusión e, polo tanto, despois emite un voto en consecuencia. Cando unha persoa utiliza o poder para estar 33 anos ou 34 gobernando e despois para manterse o poder é capaz de incluso sacrificar aos seus, as súas compañeras e compañeiros, iso o pobo de Catoira veuno. Entón non é que nos beneficiara nin que non. O pobo de Catoira veu perfectamente o que había aí e, por tanto, votou en consecuencia, claro. Como dicía eu aí un anaco, houve moito trasvase de voto, non podemos dicir ao Bloque Nacionalista Galego nestas eleccións do 28 de maio. Claro, agora, vostedes con maioría absoluta, co obxectivo de cara dentro de 4 anos, manter este bo resultado. Como van traballar, como van desenvolver ese proxecto para aqueles veciños que non son votantes habituais do Bloque en Catoira queden no Bloque dentro de 4 anos? Nós temos un obxectivo moi claro que é mirar cara adiante. Mirar cara adiante, eu quero ser un alcalde, díxeno así, en todos os mítines e incluso na presentación alá polo 10 de marzo, en todos os mítines que demos, por certo, nas 4 parroquias, que eu quería ser un alcalde que escoite as persoas e respete. Por lo tanto, eu vou ser o alcalde e imos gobernar para todas as veciñas e veciños de Catoira, independentemente de quen votaran ou cal sexa a súa opción política. E, evidentemente, despois, como en todos os concellos, dentro de 4 anos volveremos a someternos ao seu xuízo. Pero a miña finalidade e do meu equipo de goberno é gobernar para todos exactamente igual, independentemente da súa afinidade política ou da quen votaran. Iso non vai ser digamos que algo no que fixarnos, todo o contrario, mirar para adiante e esquecernos de tratar de
enterrar se había algún tipo de confrontación por se un era con nós non vai pasar iso. Claro, que algún tipo de confrontación quedou moi polarizada, non? A consecuencia de todo o que se viviu nestes últimos anos, a política no Concello de Catoira, como se pode facer? Agora, por exemplo, no caso do Bloque, dende unha posición privilexiada como é dende un goberno con maioría absoluta, para relaxar esa tensión que se viviu nestes últimos anos, por exemplo, cos outros dous grupos que teñen representación? Ben, nos imos dicir que as portas están abertas para toda a veciñanza. É moito máis claro para aquelas persoas que teñan representación e que sexan concelleiras e concelleiros, evidentemente. Pero nós tamén xa o fixemos no ano que estivemos gobernando. Agás, cando viñan ali a interrumpir facerlle a veces difícil o traballo ás traballadoras e aos traballadores, pero non nese aspecto imos mirar cara adiante e iso vai ser o noso obxectivo. Vostede foi alcalde entre o ano 19 e o 20, no ano 2019 non foi precisamente o alcalde saínte o que lle entregaba o bastón de mando, se non lembro mal. Non sei se agora, 4 anos despois, e xa con esta resposta contundente por parte dos veciños de Catoira con esta maioría absoluta, agarda que a escena que se vai a vivir este próximo sábado sexa diferente, que sí que sexa o alcalde saínte o que lle entregou o bastón de mando. Esta pregunta é difícil para contestar para min, porque non sei o que van facer outras persoas. Se fose eu, evidentemente, polo menos. Eu entregaría o bastón de mando porque se me correspondera a min, pero que vai a facer outra persoa non o sei. Sei o que fixo hai 4 anos, pero non sei o que vai facer esta vez, polo tanto xa se verá ali no pleno do próximo sábado ás 12 da mañá. Bueno, que si sabemos é que, polo menos de momento, Alberto García non ten intención de marchar nin de dimitir, di que vai seguir na oposición, segundo dixo, para vixilar o seu sustituto. Que lle parecen estas declaracións? Eu non vou comentar nada do que di outra persoa ou incluso da análise que poida facer dos resultados. Se ele cree que esa é a súa función, pois que a desempeñe o mellor que saiba, e seguramente se o desempeña ben, con respeto, cun cambio de atitude, por certo, respeto a atitude de hai 4 anos, cando entraba por ali montando escándalos que a todos nos chamaba a atención e nos enchía de vergoña, pois se cambia de atitude, pois farai o ben. Se sigue pensando e actuando desa maneira, pois entón sí que estará equivocado, claro. Non sei se dende as eleccións municipais do 28 de maio, logo deses resultados, insistimos, 6 concelleiros pro Bloque en Catoira, recibiu a chamada dos outros 2 candidatos, cando menos para felicitalo a vostede e o seu equipo por estes resultados e por chegar ao goberno. A min como non podo ser de outra maneira, e sempre digo que a verdade non ten remedio, pois é certo que non me chamou ningún dos adversarios, digamos, que políticos. E tamén teño que dicir que tampouco o señor García respondeu a unha carta que lle enviei o 31 de maio dicindo que esperaba manter unha reunión dun grupo do BNG con el para facer un traspaso de poderes ordenado, nin tan siquiera recibín resposta, e a máis, ao día seguinte, cando nos queríamos interesar por un proxecto para un centro deportivo ou algo parecido que quere facer na Balastrera, pois un compañeiro, un concelleiro tampouco foi recibido. Por lo tanto, iso é a atitude que temos a toda agora, que podemos esperar, vamos. Sobre o traspaso de poderes, voulle preguntar de contado. Antes quería preguntar máis asuntos tamén en clave de partido, en clave electoral aínda. Non sei se co candidato do PP, co que non houbo moi boa sintonía nesta última parte do mandato, malia que no 2019 sí que é certo que os populares facían a vostede alcalde cos seus votos. Non sei se agora, con vostede como alcalde, con maioría absoluta, agarda que haxa un cambio de actitudes por parte do Grupo Popular e en concreto por parte do
do seu líder de Iván Camaño. Se cree que agora é un bon momento para deixar atrás o que pasou entre o ano 19 e o 23 e tentar construir unha nova relación, unha nova sintonía entre o grupo de goberno e o grupo que agora vai pasar a liderar a oposición. Eu creo que estamos nun concello que a relación entre as forzas políticas pois terían que estar normalizadas como en calquera outro concello. Polo tanto, pola nosa parte, xa o fixemos sempre. Outra cousa é que se utilizaran medios prácticas incluso contra nós que non son as adecuadas nin son homologables á práctica política. Polo tanto, nós o que lle pedimos, por certo, o que lle pido é que utilicen e que fagan oposición, pero con un sentido de responsabilidade, que é o que lle corresponde e que é o que o pobo de Catoira lle ordenou que fixera, por certo. Bueno, dicía xa antes, non, que entre o 2019 e o 2020 vostede foi o alcalde, como dicía agora, grazas tamén aos votos do Partido Popular. Daquela experiencia de goberno, que aprendeu vostede que vai a poder aplicar agora no vindeiro mandato? Ben, eu aquí faría dous apartados, non? Foi unha experiencia, certo, dura e complicada, pero foi unha experiencia da que me sinto moi orgulloso, pois por moitísimas respostas que dou o pobo de Catoira. Eu quero lembrar aquí, por exemplo, que durante a pandemia, cando se declarou o estado de confinamento, e que non había máscaras para ninguna persoa, e que chamaban ali a ver como as conseguíamos, pois un grupo de 18 mulleres solidarias, mulleres costureiras, se puxeron tempo, puxeron esforzo, puxeron incluso cartos para diseñar e para fabricar máscaras. Protección Civil xogábase e arriscábase porque nun momento de incertidume que non se sabía como responder, pois xogouse moito levando estas máscaras polas portas, as mesmas traballadoras e traballadores do Concello. Entón foi experiencias, o programa Comparte Vidas, con éxito espectacular, onde moita xente puxo a súa imaginación para facerlle pasar momentos mellores naquela etapa ás veciñas e veciños de Catoira. Por tanto, eu síntome moi orgulloso diso. E síntome moi orgulloso de ser naquela etapa alcalde de Catoira e de que fixemos cousas distintas, ben feitas e de outra maneira. E iso tamén o pobo de Catoira valorouno. E, sobre todo, valorou que nós non estábamos para agarrarnos e amarrarnos ao sillón. Cando vimos que nos facían que era imposible seguir, nos demos un paso ao lado e deixamos que outras persoas tomaran. Non estamos aquí para aferrarnos ao poder. Estamos aquí para servir ao pobo de Catoira e cando o pobo de Catoira nos dá o seu apoio, pois seguiremos. E será, claro, un orgullo inmenso estar outra vez aí 4 anos, neste caso, pois con esta maioría que nos deron. Dicía vostede unha etapa de complicacións, unha etapa complicada, unha etapa con proxectos xa iniciados, supoño que tamén con algún que outro erro, non sei que erro se puido ter cometido naquel ano de xestión que agora vostedes poidan decir, pois isto non vai pasar o que nos pasou no ano que estivemos no poder desta volta, iso non nos vai pasar. Bueno, é certo que chegamos, éramos, digamos que, inexpertos niso e seguramente erros puidemos cometer. Pero, en todo caso, a nosa intención sempre foi, nós mantivemos contactos. Eu lembro aquí, por exemplo, pois que cando estivemos elaborando os orzamentos alá por novembro e decembro do 2019 por os orzamentos do 2020, pois nós mantivemos reunións co Partido Popular e con Iván Camaño. Ben, non se chegou a acordo, bueno, iso é outra consecuencia, pero se acaso temos que facer memoria, eu creo que foron máis os acertos que os posibles erros, que sin dúbida
os puido haber, que non o discutimos. Falamos agora, se parece, como xa avanzaba vostede, hai un intre dese traspaso de poderes que, segundo nos está comentando, non está sendo de todo doado. De feito, hai uns días vostede denunciaba que Alberto García está a facer unha estrategia, dicían, hai uns días de política de política queimada, non? De terra queimada, con varias licitacións, con anuncios de varios proxectos, algúns deses proxectos incluso, creo lembrar, de en torno a 400.000 euros. Como pode afectar isto a súa xestión nos próximos 4 anos e se algunhas desas licitacións, algúns deses anuncios se poden reverter? Ben, eu facía cando fixemos aquela nota, pois mencionábamos a unha catedrática que fala do bo goberno, do bo traspaso. Ben, evidentemente, cando se fala e se ten boa intención, eses aspectos debían estar consensuados. Nós o que esperábamos é que, lonxe de anunciar proxectos de máis de 400.000 euros, ou polo menos antes de anuncialos, o comunicar ao grupo que entra. En todo caso, nós tenemos que estudiarlo, queremos saber, o primeiro que queremos saber é o Estado, como está o estado de execución do orzamento e como están as contas. Antes de nada, eso vai ser un dos primeiros obxectivos para saber que podemos e que non podemos facer. É unha, digamos, que lamentamos que o señor García non mantivese esas reunións con nós para poñernos ao día e dicir, mira, isto é o que temos, vos veredes o que facedes ou non. Este é o programa que tiña eu, este é as obras que temos aquí previstas, de darnos información, pero con tempo teremos posibilidade de informarnos de todo isto, claro. Falamos agora das súas primeiras medidas como alcalde a partir deste sábado. Antes no Treito Informativo falábamos desa famosa empresa pirotécnica de Dimo, a conta desa rolda de prensa que ofrecía esta tarde o aínda alcalde en funcións Alberto García. A partir do sábado, vostede alcalde, coñecemos de sobra a postura do Bloque en torno a esa empresa de pirotecnia. Que medidas vai tomar o goberno local de Catoira? Bueno, eu creo, aquí eu matizaría, non temos nada contra a empresa. A cuestión é a actividade que se quere montar ali. Ben, está claro que as veciñas e os veciños de Coaxe deron un exemplo de loita contra algo que evidentemente é un atentado contra a seguridade, contra... É dicir, as veciñas e os veciños de Coaxe, de Dimo e de Catoira queren vivir tranquilos, sobre todo nas aldeas, onde unha aldea tan preciosa, tan bonita como é Coaxe, que a poucos metros se lle poida establecer un almacén de pirotecnia que pon en perigo as súas vidas. E está claro que o procedimento para chegar a iso, vamos, é unha burla, é un engano, é unha tropelía política. Vale? Polo tanto, nós o primeiro que imos facer é xo anunciar é pedir unha entrevista urxente coa subdelegada do goberno para ver como está iso, porque aí algo tivo que pasar para que se pida unha comunicación previa para construir un almacén de apeiros de labranza coa intención de transformalo nunha pirotecnia. Vamos, é que iso a calquera persoa, a calquera grupo político que se lle diga iso, non entende. Entón, que pasou aí? Que pasou aí? Que foi? Que proceso houve aí para que iso este nesa situación? E entón, nós faremos o posible. E eu doulle aquí en Horaboa, estaremos sempre ao seu lado, porque as veciñas e veciños de Coaxe deron un exemplo de loita. Como deron, pois no seu momento, aquela plataforma Salvemos a Lagoa, alá polo mandato 2003-2007, cando se quería construir tamén Alberto García, quería construir transformar a Lagoa nun espacio de recheo de materiales de construción, e o pobo de Catoira organizouse e dixolle non, e conseguiuse paralizar iso, e hoxe é un espazo, por certo, dos máis visitados en Catoira. Entón o Bloque vai estar sempre ao lado das veciñas e dos veciños. Iso foi así antes, vai ser agora, e eu, por certo, como alcalde, comprometo a que siga sendo así, claro. Outras dúas prioridades para os vindeiros meses, a cuestión de atención ás distintas parroquias, non? Levan denunciando xa dende hai tempo o mal estado de conservación, a falta de atención ás necesidades dos distintos núcleos e tamén a creación dun
centro de día. Son, digamos, os seus dous grandes obxectivos, cando menos para esta primeira parte do mandato. A ver, en canto a ver, cando nos falamos de que apostamos e queremos pôr en valor as parroquias e as aldeas, claro, son palabras bonitas que teñen que ter detrás unhas medidas. Entón está claro que unha das medidas é dotalas de todos os servizos municipais básicos, incluído a sumidoiros, auga municipal, fibra óptica, etc. Porque se queremos que as nosas mozas e mozos poidan vivir ou poidan facer casas nas aldeas, temos que darlle estes servizos. Pero é que aquí tamén é certo que nós xa temos experiencia, puxemos por primeira vez e levamos as actividades do Centro Municipal de Maiores ás parroquias, no ano que estivemos gobernando. E cos mesmos recursos, tanto humanos como económicos. E foi unha medida que nos demandaron. Nós cando íamos polas casas, que fomos por todas as casas pedindo o voto, explicando o noso programa, cando nos dicían, que ben nos pasábamos nas parroquias, acordo en Aval, que ben nos pasábamos, a ver se o traedes outra vez. Pois claro, esa é unha forma de revitalizalo. E o Centro de Día é un proxecto a longo prazo. Evidentemente, se nós queremos que os nosos maiores que o merecen, as persoas maiores, teñan unha vida digna, poidan vivir a súa etapa que lle corresponde da vida con dignidade, temos que ser capaces de darlle eses servizos. Entón, ese é fundamental, porque nós dixemos que íbamos gobernar. As persoas van ser o primeiro neste goberno. As persoas, a mocidade, as persoas maiores, ese vai ser o centro do noso goberno. Para ese centro de día fan falta investimentos por parte da Xunta nesta última parte do mandato, malia non estar dentro do goberno. Iván Caamaño ten presumido en moitas ocasións de que conseguía fondos da Xunta para diferentes proxectos. Agora, a partir deste momento, como cree vostede que vai ser esa relación do goberno de Alfonso Rueda co Concello de Catoira? Eu espero que o goberno do Partido Popular actúe de forma democrática. É dicir, se é un dereito, se as veciñas e veciños de Catoira necesitan iso, non discriminará as veciñas e veciños de Catoira en función de quen estea no goberno. É dicir, segundo Iván Caamaño, se había 2 obradoiros de emprego que tiña palabrados, segundo el, pois lóxicamente, se estaban apalabrados, goberne quen goberne, Catoira terán que estar. Instalacións en Catoira para o centro de maiores, hainas. O que hai que ter ideas, como temos nós, para, o único que falta é adaptar eses espazos cos instrumentos que sean necesarios para esa actividade. Pero, claro, poñeremos todo para conseguilo. Bueno, agarda que a Xunta, polo tanto, este a altura e que trate como se merece o Concello de Catoira. Quería preguntarle tamén pola relación, neste caso, con outros 3 concellos, os 3 concellos que canda Catoira compoñen neste momento o proxecto Mar de Santiago, Vilanova, Valga e Pontecesures. Houbo cambio en Catoira, houbo cambio tamén en Pontecesures, con ese bipartito entre o Bloque e o Partido Socialista. Que vai pasar con Mar de Santiago? Van continuar, polo menos, dende estas 2 alcaldías que agora ten o Bloque, apostando por este proxecto creado entre estes 4 concellos? Ben, nós tamén o dixemos, así o lavaramos no noso programa. Imos ver. Este proxecto, para Catoira non significaba nada. É dicir, que pase os turistas nun barco por diante das torres, paren ali, e que bonito é as torres, etc., e que non teña ningunha repercusión para os distintos sectores económicos de Catoira, non serve para nada. Entón, nós o que queremos é que Catoira sea o centro de chegada e saída de todas estas actividades, que despois, como se poida facer, xa o estudaremos, pero que se non é así, a Catoira non repercute para nada esa actividade. Por lo tanto, nos o que imos é conseguir, imos traballar para que Catoira sea o centro de chegada e saída, e que todos o patrimonio que ten Catoira, que é inmenso, pois sexa quen de xerar riqueza nos distintos sectores que ten económicos de Catoira. Bueno, pois, lo deixando aquí, Xoán Castaño Venega, a partir deste próximo sábado, novo alcalde do Concello de Catoira. Graciñas por estar en esta noite aquí en Canal Rías Baixas. Moitas grazas a vos.
Marchamos, pero mañá estaremos aquí de novo, como sempre, nas novas a partir das 9:30 e cunha nova entrevista. Neste caso será a quenda mañá de Julián Bustelo de Rianxo en Común, que a partir deste sábado vai ser o vindeiro alcalde deste municipio. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.